Pasan 14 minutos das 5 da tarde, seguimos en directo no Quen anda aí, na nosa mesa de actualidade, e decíamos que ímos estar moi pendentes da climatoloxía. A acumulación de auga dos últimos días segue xerando problemas en varios puntos de Galicia. Antón López, a suba do Miño, entrou de feito nas instalacións do Club Fluvial de Lugo. Sí, é algo que prácticamente pódese dicir que pasa todos os anos. Unhas veces con máis incidencia, como por exemplo hai 3 anos que chegou a auga pois, a cubrir incluso as portas que hai xunto ao río Miño, e este ano vades a ver ata onde chegou. Creo que o meu compañeiro cámara xira agora a cámara para que poidades ver, e xa baixou bastante, pero vemos como as zonas están asolagadas, zonas de recreo, e onte o río Miño estivo a piques de que os asolagamentos foran maiores, estivo a piques de ter que activarse a alerta vermella, segundo os datos que amosaba a conferencia hidrográfica do Sile do Miño. E con nós está un dos directivos do Club de Fluvial que se chama Moncho e que me estaba dicindo, isto non é nada. Pois a verdade é que non é nada para o que estamos habituados aquí. De feito, estaba dicindo aquí aos compañeiros, aos reporteiros, que fai 3 anos, non fai tanto. Si, era o que contaba eu, que chegou, eu creo que superaba os 3 metros. Pois do que estamos agora, uns 4 metros, que é o máximo que eu vin aquí por outra parte. Chegaba ata a piscina climatizada. Sí, evidentemente, superou a piscina climatizada, uns 4 metros. De todas formas, din a xente, eu non o recordo, pero que fai 20-25 anos que ainda superou eso. Hoxe baixou moito xa o que é o caudal do río, baixou entre 2-3 metros, co cual estamos nunha situación bastante normal. E que facedes cando crece tanto o cauce? Bueno, o noso problema máis grande que temos é a maquinaria das piscinas climatizadas, co cual temos que retirar todo o que temos na cafetería de verán. É como che digo, unha situación habitual, co cual... Pero non se pode facer nada. No, ao río non se lle pode poñer portas, non se lle pode poñer cancelas, evidentemente. O único é esperar a que baixe. Exactamente, esperar a que baixe. Esperemos que as borrascas estas encadenadas que están vindo estes días, aínda que as previsións son que para a semana van a volver, que non sean tan seguidas e o caudal non suba moito. Pódese ver aquí ao noso lado como Moncho xa colocou tamén pois uns tablóns de madeira de grandes dimensións para evitar a entrada de auga na medida do posible. Agora mesmo o río Miño non está dentro do plan inungal da Xunta de Galicia, se sabedes, ese plan de emerxencias que vixía a crecida dos ríos no noso país. Agora mesmo a actualización da páxina da Xega 112 di que hai 7 ríos os que hai que vixiar: o Mero en Cambre, o Barcés en Abegondo, Valiñas en Culleredo, Tambre en Trazo, Cabeiro en Redondela, Oitavén en Soutomaior e Arnoia en Baños de Molgas. Moitas gracias, Moncho. Ahora teño que darlle paso a miña compañeira, a rapaza das borrascas, a chica dos temporais, Alba Moledo. Moi boa tarde, Antón. Si aquí seguimos na Rúa Penatrevinca, que está pechada do tráfico por esta fochanca que teño ao meu carón. Lembramos que este peche desta rúa pode durar ata 2 meses. Esta situación inevitablemente está afectando aos veciños e tamén aos comerciantes. Teño aquí comigo a Sergio, que é carniceiro. Sergio, vos avisachedes con tempo de que estaba fundida a estrada, non? Sí, hola, boas tardes. Este é un problema que me avisado desde fai uns meses. Está todo o mundo avisado. Que era o que pasaba cando ías en coche por aquí? Ao pasar por aquí notabas o socavón, como un bache grande que o coche se fundía para baixo. Agora mesmo tiveron que facer esta fochanca para reparar esta situación. Como vos está afectando? Pois a nós personalmente o tema da carnicería está nos afectando no tema do reparto, a tenreira non nos pode vir para descargala, o tema dos clientes que non poden aparcar porque